Ola, sou Violeta Mosquera, Eu son Rocío Romero e somos dúas das fundadoras de Estudo Bonungo. que é unha escola de artes integral que traballa por proxectos no que aunamos todas as artes plásticas, escénicas e musicais. Sí. Creo que o noso impacto no que é a cuestión de xénero reside en primer lugar, ter a moitas mulleres nas nosas filas e, sobre todo, actuar de referentes, que creo que é unha cousa super importante para mudar pouco a pouco a sociedade. Pois a longo prazo pensamos que hai moito traballo que facer todavía, entón pois sobre todo sería pois fomentar que moitas mulleres salgan aquí artistas e que pois poidan demostrar que non só é un mundo de homes, tanto nas escénicas como na música, non? Que é algo que soe pasar e que é un mundo de mulleres tamén e que pode haber unha gran actriz, que pode haber unha gran baterista, pode haber unha gran guitarrista e que as mulleres tamén vimos pegando forte. Bueno, creo que as dúas dedicámonos pois a algo artístico que é un mundo de homes tamén. Entón, pois, isto é sempre un pouco máis complicado porque parece que temos que estar demostrando moitísimas máis cousas, non? E simplemente iso non podemos ser unha boa actriz, unha boa baterista, cando realmente sí que o somos. Parece como que incluso cando fas ben tamén sorprende, non? Eu creo que a falta de referentes foi o que máis nos marcou. Por eso, precisamente, creemos que é tan importante ir conquistando cada vez máis espazos, chegando cada vez máis lonxe a sitios nos que, pois eso, que sempre foron ocupados por homes e os que tivemos sempre moi pouco acceso ou nos que tivemos moi pouca credibilidade, non? Entón, creo que sí, a clave está na creación de referentes, por eso creemos tan firmemente que os nosos alumnos e alumnas teñen agora estes referentes, xa teñen moito máis camiño feito do que tivemos nós no seu momento. Creo que promover respecto á igualdade forman parte da educación máis básica. Aquí considerámonos ante todo educadores, co cual esos son uns preceptos básicos que están sempre contemplamos. Tamén a diversidade e a inclusión é super importante para nós, que todas as persoas se vexan representadas, que todas as persoas se vexan que teñen un lugar aquí, no? De todas as idades. Eu, por exemplo, teño moitas alumnas de idade avanzada que sempre chegan e din que eu sempre quixen tocar a batería pero nunca me atrevín. É super fermoso ver como unha muller de 50 anos empeza a tocar a batería ou algo así, non? É super liberador para elas. Parte porque tamén as mulleres sempre teñen toda esta carga dos cuidados e da casa, entón casi nunca se dedican ese momento, non? Para facer as súas actividades. Sosteñen as actividades dos fillos, sosteñen as actividades dos maridos, sosteñen actividades para todo o mundo, pero para elas nunca hai ese espacio, entón eu creo que eso é super chulo. En canto a educar en valores, eu creo que é un dos nosos pilares principais e que promovemos, creo que en cada cousa que facemos, ou polo menos o intentamos. E a pesar tamén de ser pois unha escola, non? Que non deixa de ser unha actividade extraescolar, que os nosos alumnos e alumnas veñen aquí unha hora ou hora e media a semana, pois sempre intentamos, non? Que estean presentes estes valores con respecto ao que estaba dicindo, non só para os cativos, tamén para mulleres que veñen aquí como a happy hour da semana e que poidan ver que poden facer, que son artistas, que poden debuxar, que poden pintar, que poden tocar e que tamén hai tempo para elas, que tamén é importante para nós tamén. Ás veces na aula daste conta de que é super importante mudar as cousas, non? Falábamos antes de que te atopas, non? E que parece como que en vez de ir avanzando, parece que estamos indo en retroceso con respecto ao feminismo. O teatro é unha ferramenta que serve moitísimo para expresar
para facer pensar, para debatir, non? Moitas veces eu personalmente sí que me atopo con situacións que danme algún tipo de medo ou sinto a necesidade aínda que non podes dar a túa opinión, non? Como educadora, como docente, tes que o máis importante é o debate, que sorgan, non? Na clase unha resposta ou algo común. Moitas veces tamén é duro non poder meter un pouco de man, non? E ter que darte conta de que as cousas non van avanzando, que moitas veces retroceden e non sabes exactamente por qué, por ideoloxía ou por outros, tamén por quizáis referentes tamén, non? Da xente nova agora mesmo, non o sei, pero o feminismo non é malo, é necesario. Eu creo que sí que están mudando as cousas, que non é para nada comparable o difícil que era antes atopar unha muller encima dun escenario, enriba dun escenario ou detrás dun escenario ou detrás dunha mesa de son, ou que eso tamén é importante, non? Porque a veces parece que na industria cultural todo se reduce a que sexamos visibles, pero hai moitísimos máis traballos que non teñen tanta visibilidade, no que ata fai nada era prácticamente imposible atopar unha muller. Isto está mudando, cada vez somos máis, cada vez se está normalizando máis e sobre todo cada vez está se deixando de ver como unha cousa rarísima. 1, 2, 3, e... Que vos vou contar eu, de veces que fomos a tocar por aí e nos preguntan se somos as mozas do grupo, ou carai, para ser chicas canto ruido facedes, todo este tipo de comentarios, non? Carai, que tocas como un home, non? Todas estas movidas. Pois antes tiñas que decir gracias, supoño. Agora incluso esa xente xa se empeza a decatar das barbaridades que están dicindo, non? Entón, eu creo que sí, que a cousa está indo a mellor, que queda moitísimo traballo, que non podemos reducir o feminismo a unha cota, vale, que é algo que tamén se fai, cousa na que estou completamente en contra, no? Que parece que agora instrumentalizan a loita feminista para, pues, simplemente para decir, no, bueno, que, mira, temos mulleres aquí, ou proxectos de mulleres dirixidos por homes, por exemplo, Tamén como hai, cousas así, no? Que sí, un pinguaxe moi bonito, pero que realmente polo feminismo eso pouco fai. Sí, eu penso que tamén moitos casos tamén é abuso de poder, non? En plan, non? Dos homes con respecto ao traballo, sí, con de subirse a moda e a sí, notarse tanto como propio, cando realmente despois ves que detrás das cousas, por exemplo, a min con Vara pásame que estamos empezando a decir que non a festivales nos que somos as únicas mulleres, porque que realmente están nos chamando única exclusivamente para decir, no, que temos mulleres, xa, pero que se vamos a ser a atracción de feria, pois casi, sabes, casi que non vai con nós. Entón, bueno, sí, pois eso, creo que se están dando debates a nivel social e cultural moi interesantes que antes eran completamente impensables, que cada vez estamos conquistando máis espacios, que temos que seguirlo facendo. E, bueno, e a min gusta pensar que cada vez se nos toma máis en serio porque, obviamente, pois, a calidade é obvia. Eu tamén quería facer un guiño aquí a obsolescencia das mulleres, da muller adulta, para que non se lle deixe tampouco de lado, non? Porque isto tamén pasa moitas veces, sobre todo na miña profesión, non? Que parece que cumplir anos é como unha losa, os traballos escúrrense entre os dedos e non atopas, non? Eu penso que todas as mulleres maiores teñen moitísimo que aportar, isto é unha cousa que temos que mellorar, son a voz da experiencia e a voz do traballo da loita das mulleres, non? Bueno, este recoñecemento por parte de FEMUPO para nos é moi importante porque é o primeiro premio que estamos recibindo por ser mulleres. Sí. Sí, eu supoño que, jolín, pois é un subidón, como son todos os recoñecementos, porque significa que o que estamos facendo, que faríamos totalmente igual, pois que ten un significado e que se aprecia, non? Que a comunidade o percibe, que ao final é do que se trata, non? Para nós a arte e a nosa vida creemos moitísimo no poder das artes como ferramenta de cambio en todos os aspectos, como ferramenta de inclusión,
como ferramenta comunicativa e a diversidade que... sí, creemos que ten un potencial moi grande e que se recoñeza socialmente esa labor, pois sempre é unha alegría, independentemente que, insisto, estaríamos facendo isto igual, inda que non ninguén recoñecera nada.